Bueno, pois estamos aquí no Salón Gourmet de Pontevedra e, home, a estas horas un cafeciño entra ben. Entra moi E sobre todo se é un arábiga gourmet de Aruba. Home, claro. E sobre todo si ten estas cousas made in na casa, pa mollar. De cortesía. Cóntame que cousas andades facendo. Sei que aquí vides de De Barcelona. De fora, sei que vides de fora. Vimos sí, de estranxeiro, de Cataluña aí. No Grove, os que non son do Grove dicimos que son de fora. De fora, oh, sí. Antiguamente se dicía polacos, polacos. Bueno, eso, polacos non ten nada relacionado co fútbol, cos non, turcos, cos caramba, portugueses, no, no. Pero sabes o que sorprende cuando estás alí, no, ti como galego que eres, te dice, un tallac, y que tiene en la lengua este hombre? Tallac, ¿qué es eso de tallac? Es un cortado. Ah. Manda Dios. Pois fuimos a presentar a Barcelona algo que está como muy novedoso, que es el café de especialidad, ¿no? Y yo intentaba acercar a la gente que dice que entiende de café, lo que es un café de especialidad, ¿no? Entonces yo hacía unas preguntas ahí, ¿qué es el café de especialidad? Pero en castelán pa eles, pa nós podelo facer en gallego. Y a veces mezclaba algo de catalán. Y el bon día, esto que queda muy ben, muy, como pronuncio tan ben, se reían, ¿no? Era la forma de romper un pouco o xelo, ¿no? O xelo. Pois yo les intentaba explicar un pouco lo que era un café de especialidad, ¿no? Y yo les preguntaba, ¿qué es el café? Dice, uno que se colle con a man. Digo, muy, bueno, con man, con la mano, perdón. Dice, sí, pero es que todo el café se coge con la mano. Nosotros vinimos aquí a Barcelona a traer un café de especialidad, pero diferente al que hay en la calle. ¿Por qué? Porque conjugar el café de especialidad es muy difícil, es como que la merluza te salga al punto. Café son todos. Un Colombia es un Colombia, Pues que, y tú vas a una tienda de especialidad y es pues un Colombia de Medellín o Soledes vender Colombia, nin No, de África ou así eso, non tedes nada. Tamén, a veces tamén. Pero lo que se intenta conseguir es un producto que sea exclusivo, de marca Aruba, como se puede ver, que es la conjunción de tres niveles o tres matices de sabor. Colombia, Brasil, Etiopía, que es el que está dando la vuelta a España. Y es, de hecho, somos los promotores de Gallegos polo mundo, ou pola España, ¿no? Llevando o noso sabor gallego, o coruñés en este caso, a toda España, ¿no? Pois ahora tedes que facer coa caravana algo, vamos hai ter que facer algo. Sí, o que pasa con a cafetera tradicional, dime por Dios que estades pensando polo menos en meter unhas capsulitas algún día. Home, claro. A ver, nós xa temos a cápsula de Nespresso compostable, entende? Que de hecho cando sacou a causa me chamaban que era el George Clooney coruñés, porque era a cápsula de Nespresso. Fáltache un pouco pelo a cara ao mellor, sí. A cara ao mellor aínda entrabas, pero pero era cunha peluca. No, a cápsula de Nespresso xa temos. Ahora sacamos unha cápsula de café de especialidad, o conjugado, que es Colombia así, en caso de tipo de dolce gusto. Que es el, pois el gusto unha maquinita e unhas bolsitas de cápsulas pa a caravana do Xa cho Home, dixen. eso está feito, eso, está, xa está pactado. Estades aquí presentes, despois nos olvidamos de las cosas. Que quede grabado. Claro. No, sí, esto en breve, antes do carnaval, vamos a ter a cápsula de un café de especialidad, pero con esos matices dulzones que tiene un Brasil y un café especial como tiene Etiopía. Y vamos a, bueno, iniciaremos nuestra andanza Na en nosa caravana, na nosa sí. caravana, Na nosa caravana, Na nosa xa. caravana. Isto tamén queda grabado que va a ser antes do carnaval. Bueno, de feito, fíjate, nunca fun porque claro, vos alí en Troido tedes pouco. Vos alí tedes carnaval. Un brasileiro alí. Teño ganas de ver porque me falaron moi ben de algunhas comparsas e de algunhas, unha de Monte Alto, creo, así. Sí. E teño Alguna ganas vez de ver o Entroido. Aquello deixamos á alcaldesa que a ver si nos pon algo. Ai, sí, no, eu en a comparsa xa fixen alguna pola calle da Torre que é donde o martes de carnaval. Xa. Que pasa? Que nuestra andanza por España Pois nos nada, ha é cousa un pouco de Eu tiña un compañeiro que anduvo facendo cando Cambados foi a cidade europea do viño, rotularon unha food truck e fixeron unha ruta por toda España. É cousa de é cousa de nós falalo, vamos a ir de man, eh? É cousa y, de por falalo. supuesto que en esa andanza non va a faltar el café de caso de especialidad en a Bueno, caravana. Bueno, pois nada. Despedímonos desde Gourmet, Salón Gourmet de Pontevedra. Etiqueta negra e, bueno, aquí tomando un café e pinchando algo. Gracias.